Bon, hola a todos e a todas. Hoxe vamos falar desta banda deseñada, Ricardo Cabello Calero, Corazón de Terra. Como surxiu? Este ano foi o ano Caballo Calero, e cando se dedica a Día das Letras a un autor, pois sempre se fai un pouco mesmo, non? Redita a súa obra, publicanse estudos críticos, faise algún tipo de actividade musical. Nos, por exemplo, estamos facendo un concurso con Radio Galega, musicando Caballo Calero, mas tamén pensamos que era bom facer algo diferente, entón optamos por facer unha banda deseñada. Por que unha banda deseñada? Porque ten un público diferente, quer dicer, feliz ou infelizmente, a maioría das persoas non leen ensaios, feliz ou felizmente non leen romances, e feliz ou infelizmente non leen poesía, entón aí o noso autor fica fora de xogo, mas con unha banda deseñada é unha forma de integralo, quer dicer, hai un público para a banda deseñada. E entón, procuramos unha equipa, facíanos falta unha equipa, e son codirector da Través, mas non temos experiencia en banda deseñada. Entón, falamos con Manel Cráneo, da editora Demo Editorial, e el abrazou a idea entusiasmado, e entón xa tiñamos un parceiro perfeito para facer isto. Mas facía falta tamén unha equipa de roteiristas. Falamos con Sico Paradelo, falamos con Xermán, que é un produtor executivo, falamos con Irene Veiga, e eles fixeron o roteiro. E falamos con Iván Suárez para el facer a parte gráfica. Colocamos isto no Berkami e correu moi ben, tivemos 301 persoas que apañaron a banda deseñada, o cual realmente foi espectacular, e o mellor de todo era que non os coñecíamos, é dicir, algunhas persoas eran coñecidas por nós, do ámbito activista, organizacionista, mas a maioría das persoas non sabíamos quen eran. Mais, tamén conseguimos, e por iso ficou tan linda tamén, conseguimos apoios de institucións, quer dicer, temos aquí a Xunta de Galicia, temos o Concello de Ferrol, o Concello de Santiago, o Concello de Pontevedra, B de Banda, temos a Mesa pola Mención Lingüística, temos o Concello de Carballo, Cómic e Albería Paz tamén apañaron exemplares. Entón, quer dizer, conseguimos bastante apoios para facer un produto de cualidade. A priori, este libro, eu confío que pasen 10 anos ou 15 anos e non acabe nunha librería de segunda mão. Quer dizer, eu penso que é un libro que nunca vai acabar nun alfarrabista. Quer dizer, sempre vai, aquelas persoas que o compraren van a cuidar, van a tratar con moito cariño, e van a mostrar as amizades cando alguén veña por casa. E cando tiveran 80 anos, pois ainda lle mostrarán aos seus fillos, os seus fillos, os seus netos, os seus bisnetos. Por que seduz Carballo Calero? Carballo Calero é un tipo bastante extraño. Eu tive que anotar todo o que fixo ao longo da historia. Estivo no Seminario de Estudos Galegos, estivo no anteproxecto do Estatuto de Autonomía, estivo no Partido Galeguista, estivo na FUE, Federación Universitaria Galega, estivo na RAG, estivo nas milicias do UGT durante a guerra, estivo no cárcere, foi director do Colexio Fingoi en Lugo, estivo en Galaxia pédelle, olla, fainos falta unha historia da literatura galega, el faina, olla, Ricardo, fainos falta unha gramática galega, el faina, e un perfil extraño, é un filólogo, e realmente os filólogos ou tenden para a gramática ou tenden para a literatura. É difícil alguén que morda, digamos, os dos lados, e el mordía os dos lados, quer dizer, el pedíanlle quase cualquier cousa e el facía, tamén fixo Scorpio, unha narrativa bastante boa, quer dizer, un tipo peculiar, foi o primeiro catedrático de lingua e literatura galegas, fixo as primeiras normas oficiais da lingua galega e un dos fundadores do reintegracionismo. Entón, é unha personaxe bestial, que dice, realmente non é unha personaxe habitual, é bastante invulgar, e a mí sedúceme, sobre todo, eu son codirector da Través, a Través é a editora da GAL, eu son activista, lingüístico, reintegracionista, e, este señor, nos anos 70, comeza a pesquisar, tal vez a mellor solución para o galego non sexa afastarse do portugués, senón todo o contrario, tal vez o máis interesante sexa que o galego faga parte dun conxunto maior de variedades que sería o portugués. E ele comeza a pesquisar, ve que esta hipótese ten sentido, que a outra non vai lonxe, e ele podía facer dúas cousas. Podía dizer, se eu comezo a divulgar que o galego e o portugués é a mesma lingua, tal vez deixe de ocupar o espazo que ocupa agora, que dizer, Caballo Calero era o centro do sistema galeguista, e ele dice, que fago? E ele é honesto, ele di, eu penso que o galego debía aproximarse ao portugués, eu penso que o galego é portugués, vou apostar nisto, a pesar do que poder suceder. E o que sucede é que é condenado ao ostracismo. De facto, reparai que demoran 20 anos en darlle o Día das Letras. Quer dizer, ele morre no ano 90, o Día das Letras, máis ou menos, teñen que pasar mínimo 10 anos
pasan 10 anos, no ano 2000, e tienen que pasar 20 anos máis para que lle dediquen ao Día das Letras. Antes del van moitas persoas con un perfil moito máis baixo, e evidente que esa demora en receber esta homenaxe é pola súa aposta na lingua, na estrategia da lingua. Comentaba ainda aquí hai uns días, unha das persoas que estaba unha mesa redonda que houve por volta de Caballo Calero, comentaba que ele pensaba que Caballo Calero que non fora condenado ao ostracismo, mas cando demoran 20 anos en darte o Día das Letras con este currículum, a verdade é que non dá para acreditar. E despois, como isto é en streaming, non sei, se alguén se animase a facer un filme coa vida de... Que dicer, realmente a vida é bestial, que dicer, todos temos visto filmes de persoas ni moi interesantes, e con Caballo Calero daría para facer un filme espectacular. E un filme, claro, que non é un filme só da súa vida, porque a súa vida, en certo modo, é a vida do galeguismo e a vida da Galiza, que dicer, ele nace pouco antes da Primeira Guerra Mundial, morre no ano 90, que dicer, ele viveu moitas cousas, viveu Primo de Rivera, a Segunda República, o franquismo, a chamada transición, a democracia, que dice, realmente daría para facer unha historia da Galiza, e unha historia da nosa sociedade. E, eu agora quería dar paso ao noso produtor executivo, para que nos explique como foi a construción do roteiro. Ele é o responsável da ucronía. Este texto, ves aquí na contracapa, este texto comeza con un xogo. O xogo é que teria acontecido se Carballo Calero, se as túas teses, en lugar de teren sido vencidas, fosen as hexemónicas. E entón, Carballo Calero lembra o pasado como se realmente as súas teses tivesen triunfado. E isto dá para reflectir. Realmente, que teria sucedido se nestes últimos 40 anos, en lugar de termos unha norma que nos afasta das variedades portugueses, brasileiras, das súas sociedades, do que eles producen, se en lugar de termos tido esa norma, tivésemos tido a outra. Sería bestial, que dice, non dá ni para imaginar, que dice, as nosas relacións sociais serían diferentes, teríamos máis contacto con persoas de Portugal, do Brasil, os nosos hábitos culturais serían diferentes. Mas, foi como foi. Son 40 anos así, e, traballaremos para que non sexan moitos máis. Por favor. Iso, eu son Xermán Hermida, son unha das moitas persoas que fixeron posible esta banda deseñada. E no meu caso, o meu papel foi un pouco extraño, pero, imos dicer que fui un produtor executivo. Non sei se sabedes como funcionan as cousas en Hollywood, máis ou menos, pero ali é produtor executivo en fulano que consegue pasta, pero que ademais está en riba dos guionistas e do director para dicerlle que produto ten que sair dali. Entón, un pouco como piada, eu, sen ser responsável dos roteiros, sen chegar a escrever, ainda que algunha cousa sí que metín ali os textos que aparecen aí, estiven axudando moi pegadiño a Xico e Irene, que son realmente os roteiristas disto e como tais aí aparecen, para estruturarmos esta historia. Todo isto comezou con a encarga de A Través, foron falar con Xico Paradelo, un histórico da banda deseñada galega. Esta é a súa primeira obra longa como roteirista, o cal alegrome moito que finalmente se dese ese paso e se atrevese a sacar esta obra. E Xico e máis eu somos deses extraños elementos do reintegracionismo e da banda deseñada que confluen. Somos reintegracionistas, somos militantes da banda deseñada, estivemos os dous na Asociación B de Banda durante moitos anos, e cando falaron con Xico falou comigo para botar en marcha este proxecto. Entón, aí creamos unha equipa de traballo. Realmente, iso, se vedes na mancheta desta obra, hai moitos nomes, moitos roteiristas, editores, dirección de arte, produtor executivo, etc. E foi un traballo realmente de equipa. Entón, eu aí con Xico que fixen en grande medida foi dizer, vale, que queremos contar aquí? Porque eu tiña claro que a mí o que me interesaba dese proxecto non era contar a vida de Carballo Calero, que é moi interesante. Eu realmente non son mitómano de Carballo Calero, tampouco que coñeciese enormemente a súa vida, tampouco, sea catro rascuños, parecía unha persoa moi respetável, como hai moitas. Pero realmente, eu, sobre todo, interesábame o proxecto se conseguíamos contar algo a partir de Carballo Calero. Contar unha serie de cousas e facer reflexionar sobre como foi a cultura galega do século XX, que, como moi ben dicía Valentín, Carballo Calero estivo en todo, prácticamente, o sea, desde o Seminario de Estudos Galegos e da Federación de Estudantes anterior a iso,
a galaxia e a toda a composición da cultura autonómica. Estivo ou estivo fora, non? Pero foi testemunha, foi protagonista de moitas desas épocas. Entón, eu, falando con Xico, íbamos vendo unha serie de temas que se podían tratar niso. Entre eles, por exemplo, o propio feito destas figuras destacadas, destes popes da cultura, que durante todo este tempo definiron o que era a cultura galega e que en realidad eran unhas cantas persoas, por circunstancias, porque estaban nunha oposición ao franquismo, porque houve moita xente que tivo que emigrar, pero que realmente, en grande medida, a cultura do país definiuse a partir de unha serie de señores que se reunían e que decidían un pouco o que querían facer. O sea, a día de hoxe poderíamos pensar na revista Nós, pola cantidad de xente que había involucrada e polos temas que trataban, como un reduto de frikis. Que eran uns tíos que lles molaba a lingua, tal, unha cousa que no seu momento era minoritaria, pero que tiveron o seu impacto, un impacto importante no desenvolvemento do noso país. Pois esa era unha cuestión que queríamos tratar. Queríamos falar tamén un pouco do papel da muller en todo este proceso. Na BD aparecen diferentes figuras femininas, reivindícanse figuras femininas, convídase a reflexionar sobre o machismo da cultura, tamén a través de Carballo Calero. Queríamos reflexionar sobre eso, a través da ucronía, ese xogo que propomos ao principio, por que a nosa cultura é como é, e canto lle faltou para ser de outra maneira. O sea, como realmente hai unha serie de escollas que determinan o que somos, unhas escollas que se fixeron en lugares moi concretos por persoas moi concretas. Non é que houvese grandes referendos nos movimentos populares que decidisen vamos coller esta normativa, vamos coller esta outra, ou o noso país vai ser así. Entón, queríamos amosar un pouco todo iso. Entón, desde esa perspectiva, Xico fixo un traballo brutal de investigación sobre Carballo Calero e conseguiu artellar, decidimos organizalo por capítulos para poder contar historias diferentes, con diferentes tons, hai historias máis cómicas, hai historias máis pegadas á biografía, hai historias máis líricas, hai historias que se toman moitas licenzas, aínda que todo é ficción, partamos da base, a partir da propia biografía de Carballo, pero buscamos conseguir esa variedade de tons e de públicos e de intereses na banda deseñada. E Xico conseguiu fiar todo iso moi ben a través dos textos do propio Carballo Calero, que utiliza con moitísimo tino para presentar os distintos capítulos, para retratar os pensamentos do propio personaxe, para chegar unha capa de significado e meter tamén esa propia literatura de Carballo Calero sobre o que estás lendo no texto e o que están transmitindo os deseños. Realmente fixe un traballo brutal. E eu sobre iso o que lle iba facendo era dicindo, mira, e aquí se metemos isto, e se aquí podemos tratar isto, tal. Irene tamén estivo con el facendo toda esa documentación e organizando toda esta BD e recortándolle moitos textos tamén. E realmente con iso conseguimos unha obra que eu penso que é bastante poliédrica. Algúns dos obxectivos que tiñamos conseguíronse, outros penso que non chegamos a que estean tan presentes como mellor a mí me tería gostado. Pero, por outra banda, saíron moitas outras cousas que eu non pensei que fosen sair. Iván, como deseñador, fai un traballo excepcional, o sea, quedamos asustados. A idea inicial, tamén de facer a estrutura por capítulos, era poder, en caso de necesidade, se íbamos apurados de tempo, encargarlle a diferentes debuxantes, o cal nos facilitaría traballo en paralelo e poder sair antes. Pero, a certa altura, moi animados tamén por Manel Cráneo, outro editor, apostamos por Iván, que desde o comezo foi unha das opcións que tiñamos claras, alguén que ten moita experiencia na BD histórica, ten feito varias BD sobre Castelao, ten unha capacidade narrativa espectacular, é un deseño moi expresivo, e realmente conseguiu facer un tour de force, conseguiu dibuixar todo isto moi rapidamente, cun detalle e cunha capacidade de narración espectacular, que realmente, para min, velo en cadriños despois de ler os roteiros de Xico, foi espectacular. O sea, conseguiu realmente alixeirar onde había que alixeirar, crear contraste onde había que crear contraste, aínda que o guión de Xico era moi detallado, conseguiu un guión detallando cuadriño por cuadriño que debería aparecer. Iván conseguiu cinxirse no que se tiña que cinxir, e abrir onde tiña que abrir, e dar aire, e realmente, para min, a nivel gráfico, conseguiu unha obra moi boa, que realmente ten un valor por si mesma. Entón, nada, realmente a BD iso saiu como unha encarga,
intentamos facer un proxecto noso, persoal. Foi un traballo intenso, a verdade é que foi un traballo intenso, porque tamén, ao mesmo tempo que nos estábamos encargando disto, tamén nos encargamos de conseguir fondos, de facer a comunicación, de levar a crowdfunding, que é un traballo intenso tamén. E realmente o que dicía Valentín, que eu penso que saiu unha obra que ten unha entidade propia e que consigue explicar bastante da nosa cultura a través desa figura de Carballo Calero. Penso que nese sentido si se conseguiu en grande medida o que pretendíamos. O sea, esta propia capa con este simbolismo de Carballo Calero, Torrente Ballester e a amiga Cheli de Carballo Calero da infancia, xa ten en sí toda unha... representa un pouco moitas das cousas que van a aparecer na banda deseñada, diferentes perspectivas sobre a cultura, o papel da muller, logo esa ollada ao infinito, esas cousas. Ten moitas cousas que están logo dentro da banda deseñada. Entón, nese sentido, o éxito do crowdfunding foi realmente animounos moito, en todo este proceso demorado, coa COVID de por medio, e todo este extraño ano das letras que estábamos vendo que iba a complicar a saída da BD, a súa chegada aos centros de ensino, a aceptación xeral, as vendas, e, sen embargo, facer ese crowdfunding e conseguir ese éxito que nunca teríamos pensado animounos moito e refrendou un pouco esa nosa percepción do proxecto, que evidentemente foi xa moito máis que unha encarga. E, bueno, en xeral, eu penso que é unha boa obra e, a verdade, estamos agardando críticas, o sea, ainda non hai algunhas, houve críticas moi boas realmente, que estamos contentos, pero, eu sempre agradezo esas críticas constructivas que che sinalan un pouco e che fan pensar sobre como facelo mellor para a próxima vez, se hai próxima vez. Pero, bueno, estamos aí. Xermán, se tú foses un crítico, que dirías da obra, críticamente, pondo o dedo na ferida? Diría que, claro, eu estou dentro. Para min faltanlle revisión nos capítulos finais, porque aí foi cando eu xa non puiden estar tanto arriba de Xico, pero... Non, esa cuestión dos textos que comentaba ao principio quizás lle mete moita densidade á obra. Entón, de cara á obra que a mí me gustaría ler, sí me gustaría que houvese mellor máis elementos, alixeirar máis a parte final. Pero claro, estás moi condicionado, porque estás facendo unha biografía. Os últimos anos de Carballo Calero son uns anos de ostracismo, e antes diso ven o franquismo, e antes diso ven a guerra, o sea, é difícil alixeirar aí, é moi difícil. E aínda así, eu penso que conseguimos... saíron capítulos que nalgún tiven algo que ver, noutros non, pero que realmente sí que penso que se consigue alixeirar nunha grande medida pois os capítulos de Fingoi, nos que transmite o galeguismo, o amor pola terra. Amosa tamén un tema aí secundario que a mí me gustaba que estivese presente, que é esa idea do cuidado e das loitas que se desenvolven nos espazos pequenos. Quer dizer, como a través das nosas relacións cos próximos estamos tamén xerando unha maneira de resistir, unha resiliencia, unha maneira de estar. Eso penso que aparece en varios momentos da obra e alegroume moito que fósemos capaces de metelo. E nesa parte final é unha das cousas que me parece que lle dan un pouco luminoso, un pouco de luz a esa parte final da vida de Carballo. Logo está esa parte cómico, satírica, que, bueno, non vos conto moito, pero, bueno, hai unha parte aí na que faltamos un pouco o respeto do propio Carballo, que quizás non é a maneira máis axeitada de poñelo, pero sí me parece importante tamén facer esa crítica ao autor e tamén desmitificalo un pouco. Quizás iso custa alixeirar, é difícil de alixeirar a obra. Pero quizás é o que vexo. O sea, é unha obra que o mellor é máis para un público adulto e se queda un pouco lonxe do público adolescente. Hai partes que sí, hai capítulos que me parece que poden funcionar moi ben e que Iván en xeral conseguiu alixeirar moitísimo a obra e que sexa moi boa de ler, pero quizás a min gustaríame eso, que estivesen presentes moitos temas diferentes, transversais,
e conseguir facelos máis didácticos, pero estar pegados á biografía resulta difícil. E hai que, Carballo Calero, a biografía exixe esa carga ao final de certa traxedia por como el viviu e porque tamén iso está reflectindo o que lle está pasando á nosa cultura e á nosa lingua. Entón, tampouco é un tema no que é difícil tamén facer brincadeira e alixeirar. Pero, bueno, ti cambiarías algunha cousa? Eu non, eu realmente fiquei fascinado. Sí, eu gostei inmenso, a verdade. Non sei, se unha persoa do público quere facer unha pregunta, pois a vontade. Se non queredes, está perfecto. Paramos entón ou queredes... Queres comentar alguma cousa máis? Non sei, se me dá descorda podo seguir falando, vamos, pero igual non é moi coherente o que diga, entón tampouco podo garantir calidade, vamos. Fica entón por aquí? Ok, moi ben. Moitas gracias. Moi amable.